Dalle, Max, toma aí. Compañeiros, estamos na zona de fútbol do primeiro coworking familiar de Galicia. Aquí están facendo pan, pero para coñecer toda esta historia temos que ir un pouco atrás no tempo. Donde viven os cuentos comezou no 2017 como librería infantil en Nigrán. Este ano fun nai e quería compartir o espazo con ela. E dándolle voltas ocurriunos esta idea de que os nenos podan estar na casa coidados por educadoras infantís e nos traballando con outros pais que teñan as mesmas necesidades. Non se desapegando nenos, están xuntos, pero tamén poden traballar e ter tempo para eles. Hey, Max, como estás? É que é de Finlandia, compañeros, nunca falei con finlandés. Que estás facendo? Hola. Teñome que ganar a confianza dos finlandeses. Aí está, entendeume perfectamente. Zona de experimentos. Tamara, que é a zona de experimentos? Pois, como o di o seu nome, é unha zona de experimentar. Intentamos que os peques estén aquí pois o máis disfrutóns posibles, pero experimentar con todos os sentidos, con todo o noso corpo. Toma. O queres isto? Cambio cho. Toma. Agora isto por aquí. Cansáronse da pelota. Para nós foi moi importante porque o noso neno está acostumado a estar con nós na casa, non foi a escola infantil, esa conciliación de que nós podemos traballar tranquilos mentre sabemos que ele está pois cas profesoras, ademais aprendendo nun entorno tan natural como a este. Entón estás moito tempo teletraballando. Teño teletraballo firmado 100%, entón é unha opción pois perfecta, se adecua ás nosas condicións. Somos 4 mulleres, hai 2 educadoras, temos a sorte de ser un equipo multidisciplinar, eu son psicóloga, tamén levamos esta parte, xunto con Tamara sobre todo, de as adaptacións TEA, TDAH, altas capacidades, etc. Digamos que eu son como unha guía, son unha maestra, educadora, digamos, pero o meu papel principal é ser guía por os elementos necesarios para despertar o seu interese. Alex, imos facer pan. Como se di pan en finlandés, compañeros? Hai problemas de comunicación con este reportaxe. No.